Final feliz para unha familia rianxeira que hai case unha década foi vítima da crise inmobiliaria. Tras o embargo da súa vivenda, a mediación de Stop Desafiuzamentos permitiu que en 2013 chegasen a acordo co banco para seguir residindo no inmoble no que vivían dende o ano 1978. Sen embargo, e a pesar de que as negociacións continuaron, a inmobiliaria Aliseda, do Banco Santander, presentou unha denuncia por ocupación ilegal. Esta mañá ia celebrarse o xuízo nos xulgados de Padrón, pero o xuíz decidiu finalmente arquivar a causa. As presións exercidas fixeron que finalmente a empresa dese marcha atrás na súa postura, abríndose agora a negociar un acordo amistoso entre as partes, que permitirá que a familia non teña que abandonar a súa vivenda. Unha moi boa nova, como destacou o propio alcalde Adolfo Muiños, que esta mañá acompañou a familia ata os xulgados de Padrón, como tamén o fixeron membros de Stop Desafiuzamentos Barbanza, que durante estes anos estiveron colaborando con ela. Moi satisfeitos do resultado, xa non só pola suspensión puntual do xuízo a día de hoxe nos xulgados de Padrón contra esta familia, senón tamén polo desistimento que nos trasladaba o abogado tras falar co xuez que levaba este caso por parte da empresa, que de alguma maneira anula e volve a situar o problema no seu xusto punto, que é buscar a chegada a un acordo entre as partes para que poida vivir a familia con tranquilidade, buscando a fórmula que sexa necesaria para quedar nesa vivenda. Entón, nesa satisfacción nese doble sentido, suspensión e desistimento por parte da empresa.